Que tal? Boas tardes. A veciñanza da rúa Camiño do Sarxento, no lugar de Catabois, en Ferrol, vive intranquila. O motivo van no ver. Este burato, que se abriu no chan por mor da rotura dunha tubaxe da auga dende entón, a rúa está cortada ao tráfico con todos os inconvenientes que isto lles trae. E non só iso, a fochanca deixa a vista unha tubaxe do gas, o que preocupa os habitantes da zona. É un problema, o sea que voamos todos polo aire, eso seguro, vamos. Entón, levamos máis de 3 meses, levamos exactamente 3 meses e medio, cerca de 4 meses. E aquí solución non hai ninguna. Matar 2 paxaros dun tiro é o que están facendo no Museo Ciprián de Cultura Mariñeira de Outes. Por unha banda, transmiten a cultura patrimonial a través dun curso de carpintería de Ribeira e pola outra, recuperan o San Cosmeiro, unha embarcación tradicional que se perdera e fanno ensinando a construir un. Enseñando as técnicas de carpintería de Ribeira e ao mesmo tempo construindo a réplica que vai quedar a medio rematar, digamos, para que visualmente facilite a comprensión de como se fan as embarcacións e os detalles que teñen. E durante toda esta fin de semana, Arteixo acolle a Feira Histórica Arteixo 1900. A cita chega a súa edición número 24, que rende unha homenaxe especial a unha figura imprescindible na historia de Galicia, Castelao, e tamén as cousas da aldea. O programa de hoxe comezou ás 11 coa apertura do recinto onde se celebra a feira. Hai moitas actividades previstas e para todos os públicos. Ben, isto, pois mira, é un aliciente para o pueblo, ven moita xente, ayer estaba isto a barrote. Está bonito que fajan cousas así polo pueblo. Aproveitamos para sacar a roupa bella esta fin de semana e bueno, disfrazarnos como se fose case un carnaval, non? En Bertamiráns, no concello de Ames, hai estes días moitas queixas veciñais por un cheiro insoportable. Todo indica que a causa está nunha depuradora próxima, a de Silvouta, en Santiago. Son as obras da nova depuradora da Silvouta, en Santiago. Dela depende que o río Sar vaia limpo, unha cuestión que ven de vello. Desde que existe. Si pasas por donde está, non podes respirar. Desta volta, unha vertedura motivada precisamente por esas obras provocou a mortaldade de distintas especies e un fedor, especialmente o seu paso por Bertamiráns, en Ames, din os veciños, insoportable. A verdad que veño ca mascarilla por culpa de que o olor é que me molesta, xa sei, dime, no, é que non contamina, digo, no, non contamina, pero o olor é insoportable. Un río como este, que era un dos máis toiteos que había, antiguamente acabaron con todo, isto cheira que inidioso, bueno, máis mar que dios por aí. É unha croaca, Pero é imposible camiñar por aquí, porque co olor que hai é insufrible. Falamos do cheiro, pero é que a imaxe tampouco pasa desapercibida. Seguimos o curso do río e segue turbio. A empresa encargada das obras da depuradora é Aquaest, dependente do Ministerio de Transición Ecolóxica. Augas de Galicia recibiu a alerta da situación e xa tomou medidas. O papel da Augas de Galicia é vixiar o que está pasando nos ríos. Fixemos comunicacións tanto á Sociedade Estatal Aquaest como ao Concello para exixir que tomen as medidas o máis rápido posible para cesar a situación actual e nós estamos constantemente pendentes do que pasa no río, tomando analíticas. Pola súa banda, o Concello de Santiago manifestou a súa colaboración tanto con Augas de Galicia como con Aquaest para determinar responsabilidades. Pediu ademais que se abordase esta cuestión, que afecta a veciñanza de varios concellos aos que lle mostrou a súa solidariedade, na comisión de seguimento da nova depuradora que terá lugar o vindeiro día 20. Xa lle lo contábamos en titulares, veciños de Ferrol levan máis de 3 meses co acceso ás súas vivendas comprometido por un burato de grandes dimensións na calzada. A rotura dunha tubaxe provocou unha fochanca que está a causar graves prexuizos aos veciños da zona. Na rúa Camiño do Sarxento, no lugar de Catabois, en Ferrol, os veciños están fartos. Son xa 3 meses e 13 días os que levan sufrindo a aparición deste burato por mor dunha rotura dunha tubaxe da auga e a solución non chega. Teñen ademais moito medo porque a tubaxe do gas quedou exposta e unha faísca podería causar unha traxedia. É un problema, o sea que voamos todos polo aire,
eso seguro, vamos. Entón, íbamos máis de 3 meses, levamos exactamente 3 meses e medio, cerca de 4 meses. E aquí solución non hai ninguna. Miedo, claro que sí, es que es el problema que hay. Yo es que no descanso, no porque, a ver, no descanso con lo que hay, pero con la tubería que está ahí más, porque llega un momento que puede reventar. El otro día vino un señor aquí a medir, midió los muros, todo por ahí, yo preguntándole, a ver, ¿a qué viene? No lo sé. ¿Y entonces por qué mide? Pues no lo sé, a mí me mandaron, dijo. Pero vamos a ver, entonces usted a qué viene aquí, porque si usted dice que no viene a nada, ¿a qué viene? No lo sé, así. O propietario da vivenda afectada quere que lle arranxen o muro e todos os demais que se tape o burato canto antes. Exixen que se solucione unha situación que está a prolongarse demasiado no tempo e causando graves contratempos aos veciños. A ver, esto no puede, esta plancha estaba integrada al suelo total y mira cómo va levantada. O sea, que es una bomba. Los coches no pueden acceder. Mi marido tiene una amputación. Mi marido no puede salir a la calle cuando llueve, porque el taxi no nos llega a la puerta. Las ambulancias no te pueden venir. Aquí arriba tuvo que dar la ambulancia una vuelta por ahí arriba. Esto es un trastorno para todos. Gente mayor, que ahí hay un supermercado. Es muy complicado. Yo trabajo en la construcción hace muchísimos años. Yo no veo que sea tan complicado hacer un muro. Es que no lo es. Lo que pasa es que unos se tiran la pelota a otros, el otro no quiere, el otro dice que no sabe, el del Ayuntamiento de Obras decía, no, es que yo no sabía nada. ¿Cómo usted no sabe nada? O Concello de Ferrol asegura que as obras de reparación se acometerán a maior brevidade posible. Veciños de Fragoso, en Vigo, quéixanse do mal estado do parque infantil do seu barrio. Din que as randeiras están deterioradas, os valados oxidados e a contorna do parque sucia e chea de maleza. Presentaron queixas no Concello, pero non teñen resposta. Exixen un parque digno e seguro para os seus fillos. Moitos nenos e nenas da zona de Fragoso en Vigo xogan a diario neste parque, porén o fan baixo a atenta mirada dos seus pais que levan meses denunciando o seu mal estado. Columpios podridos, la verja está totalmente oxidada, que incluso se pueden cortar los niños. Un parque que xa leva moitos anos, non tivo reparacións, están os columpios que hai que arranxalos, porque senón os nenos van a tener un día unha desgracia. Ademais, os veciños din que a contorna está sucia e chea de maleza. Tamén reclaman máis seguridade nos accesos. As instalaciones non están limpas, continuamente limpamos excrementos de animais que sospechamos que son de gatos da zona, porque non temos fonte tampouco, bancos nos pican bichos, non sabemos se pulgas, y después el tema de la puerta, sobre todo, porque está al lado de la carretera, y lo que queremos es que se cambie, porque es que los niños en cualquier momento saltan a la carretera y es que los pueden atropellar. As rúas están cheas de herba, a porta e o acceso xa que estás na carretera, entón é tamén un perigo para os nenos por iso. Ten buracos o chan, está cheo de buracos que os nenos caen. Presentaron queixas no Concello, pero a solución non chega. Parque limpo, bonito, tampouco pedimos que haxa 20 columpios, non? Pois así, 3, 4, como están, pero que se poida xogar pequenas cousiñas que fan un parque máis agradable e que podan estar sen perigo. Un parque no que hai un montón de nenos, sobre todo pequenos, nos últimos tempos, que estén nestas condicións. Un suelo ben, un columpio sen óxido, unhas barandillas pintadas, é o mínimo que merecen os nenos da zona. Mentres seguirán coas súas protestas, a próxima polo Samaín din que para amosar os terrores dun parque que queren converter nun espazo alegre e seguro. A Garda Civil desartellou un grupo criminal que asaltaba vivendas en diferentes provincias, entre elas a de Lugo. Atribúenselle polo menos 38 roubos e un prexuízo económico ás vítimas de uns 150.000 euros. O grupo criminal tiña establecida a súa base de operacións na Comunidade de Madrid, dende onde se trasladaba a roubar a outras comunidades. Só se interesaban por cartos, xoias e obxetos de luxo que puidesen transportar facilmente en mochilas ata un vehículo de apoio que os agardaba no exterior das vivendas. Ocultaban o botín dos roubos en dobres fondos dos vehículos. Os 3 detidos impútanselles os delitos de pertenza a grupo criminal e delito continuado de roubo con forza no interior de vivendas habitadas. Foron postos ao dispor do xulgado de instrucción número 1 de Mondoñedo, que decretou o seu ingreso en prisión. En Outes están montando un San Cosmeiro, unha embarcación tradicional que levaba anos perdida. O obxectivo é ampliar o patrimonio do Museo Ciprián de Cultura Mariñeira e, paralelamente, organizaron un curso de carpintería de Ribeira.
15 persoas asisten cada sábado ás clases de carpintería de Ribeira no Museo Ciprián, onde estivo un dos moitos esteleiros que funcionou no concello de Outes no século XX. Outes é o cerne da carpintería de Ribeira. A principios do século pasado, entre mediados e principios, aquí había como 40 asteleiros como este que salen nas imaxes, que estaban distribuídos nesta propia ensenada, que creo que había 12. O curso consiste na construción dunha maqueta a escala do San Cosmeiro que se está a montar neste mesmo lugar. É unha embarcación de madeira construída por profesionais nos esteleiros Catoira de Rianxo que recuperaron un barco tradicional que se perdera. Enseñando as técnicas de carpintería de Ribeira e ao mesmo tempo construindo a réplica que vai quedar a medio rematar, digamos, para que visualmente facilite a comprensión de como se fan as embarcacións e os detalles que teñen, que terá logo un uso divulgativo e expositivo. O curso que, como dixen antes, percorre todas as fases da construción do barco, facemos unha maqueta a escala 1,3 do San Cosmeiro. O San Cosmeiro ten 8 metros e pico, pois esos son como 2,70 a eslora do barco. A maqueta da embarcación tamén vai formar parte do museo e o seu tamaño manexable permitirá transportala con fins didácticos e divulgativos. Traballo no mundo do turismo, son guía oficial, entón, gustame moito o patrimonio, sei que, a carpintería de Ribeira, ainda que está un pouco olvidada, esquecida, a xente de Outes viveu desto, de alguma forma ou outra. Entón, como me toca o ámbito do turismo, para poder explicarlle a alguén ou facer un guiado de visitas de carpintería de Ribeira, que mellor que saber facelo, traballar no traballo real, non? O oficio de carpinteiro de Ribeira é un oficio de calidad. Traballa con material noble. A formación que se fai é unha formación que ten que ser larga, non é algo que se aprenda en 2 días. E, lógicamente, eso dá calidad ao traballador, e o traballador, o material é agradable para o traballador, é dicir, non ten nada que ver con outro tipo de materiales que son moito máis agresivos. E é agradable tamén para o medio ambiente. A Asociación Terra de Outes ten xa 5 embarcacións asociadas ao Museo de Carpintería de Ribeira. É un xeito de conservar o saber facer e o patrimonio vivo. Homenaxe hoxe en Chantada, ali celebran a tradicional romaría no Castro de San Amaro, Demetrio Morenza. Pois se poden ver agora mesmo este ambiente, porque despois xa desas misas que se veñen desenvolvendo ao longo da mañá en honor de San Lucas, aquí unha vez máis, xa levan moitos anos celebrando esta festividade en honor a San Lucas Milagreiro para eses males da garganta, do oído e da boca. Por eso son moitos os fiéis que queren pasarse esa figura ao redor da cabeza para curar esos males e para ter un ano con máis saúde. E agora toca comer. E xa ven vostedes, moitísima xente que está disfrutando desta xornada de San Lucas con un día bastante bo. Esta na súa época era máis importante que a de Chantada, incluso máis que a do Faro, que a da Virgen do Faro. E que era a romería típica de toda a vida, viñamos comer todos ao campo, e, agora, co paso dos anos, a ver se intentamos recuperar outra vez. Primeiro, para comer ben, ya a misa que é boa para os oídos e para a garganta. A ver, eu penso que está volvendo outra vez. Todo me parece hoxe mismo, pois, ou é que acertou a sábado, ou que está o día como está bon, pois hai moito coche e me imagino que xente tamén. En Mondoñedo tamén celebran esta fin de semana a San Lucas, posiblemente a feira máis antiga de Europa. Celébrase dende hai 869 anos un evento que serve para enxalzar o labor e o manexo que teñen dos cabalos os gandeiros de Mondoñedo e da Mariña en xeral. Veño desde sempre, desde que era moi pequena, á feira, moitas veces baixando o ganao e outras veces de visita, e hoy traigo a miña yegua para presentar de montura. Teñen a San Lucas de especial? Non sei, os que vimos desde sempre é unha cousa que só conoce o que sabe de cabalos, o que lle gusta, o que... Si non se pode explicar. A verdade que non vimos para vender, os burros traémolos para o concurso de estampa e belleza que hai agora pola mañá. Nos, vemos de Oza dos Ríos,
vimos todos os anos por tradición xa e tamén vimos para correr cos cabalos pola tarde. Eu son de Moeche e vimos a San Lucas porque como 23 de abril en Moeche unha vez ao ano hai que vir dar unha volta, ver os cabalos e é tradición, gustounos sempre, entonces inculcarlle ao máis pequeno tamén. Comprades algo? Ahora mismo estou servida. Xa temos 2 cabalos, pero gústanos igual velos, ver o trato, ver o que hai, pasar o día por aquí. Esta semana celebrouse o Día Internacional das Mulleres Rurais. Con este motivo, quixemos coñecer o día a día da gandeira Vanessa Carro, de Mesía. Ten 40 anos e 2 fillos. Despois de estudar enxeñería agrónoma e completar a súa formación en Holanda, durante un tempo decidiu volver a casa. Na súa explotación ten preto de 280 vacas de leite. Non me arrepinto de haberme incorporado e de estar traballando no rural para nada. É algo que sempre me gustou e mentras que outra xente se pode avergonzar de estar no rural ou de ser unha muller rural, a min enorgulléceme un montón poder estar aquí. E desde que me levanto hai unha becerra pequeniña nacida hasta que me deito, pois pensas nela, en como será, en como pode ser, en como vai ser cando ela volva a parir e a ter outra becerra pequeniña. Cada día é unha vida nova, é unha ilusión nova. Creo que ser gandeira, entre comillas, é bastante vocacional, ou che gusta ou non che gusta, pero se che gusta e encima podes vivir deso, pois doble satisfacción. O tema de mão de obra é moi complicado, o tema de conseguir terreno é moi complicado, e creo que eses 2 puntos son fundamentales para que a xente queira seguir ou non queira seguir. É máis complicado como nós queixamos ver se é complicado. Se nós queremos que sea complicado, é máis complicado que para un home, pero a día de hoxe eu creo que temos as mesmas vantaxes con home para emprender ou máis aínda a hora de emprender un negocio no rural as mulleres cos homes. Sí que había outras mulleres nesta ganadería que, quizá por elas, sigo eu hoxe aquí, primeiro a miña abuela, e segundo a miña nai, que tirou para diante despois de miña abuela, e dedicábanse ao mismo que fago eu, un pouco a casa, un pouco a cuadra. Sí que cambiou daqueles tempos a hoxe o tema da burocracia, o tema de papeleos. Antes non había que saber un pouco de todo, e hoxe tens que saber un pouco de todo, de leis, de xestoría, de economía, un pouco de todo, de veterinaria tamén. O Día da Muller Rural é todos os días e o Día das Gandeiras Rurales é todos os días. Porque estamos todos os días aquí traballando igual, non por ser hoxe o Día da Muller Rural traballamos máis ou traballamos menos. Sí que vexo ben que se premie este día, entre comillas, pero que todos os días é o Día da Muller Rural. 3 artesás de San Sadurniño son as Lolas da Cascarilla, unha marca galega que fabrica bonecas a partir de follas de millo. Elas lograron recuperar esta antiga tradición vencellada a esfolla. Dise a xiña, pero son xa 10 anos os que as Lolas da Cascarilla levan dándolle forma ás bonecas que fabrican con follas de millo. O millo que botamos non é o que se compra agora para sementar para as vacas, nin para ensiliar, non. É o que se botaba de toda a vida, o primeiro que veu de América, porque ten as follas máis blancas, máis largas. Elas son 3 amigas de San Sadurniño. Lucía non está, pero Ana e Mar contannos que todo comezou por casualidade tras recibir a Ana unha boneca de millo portuguesa. E a partir de aí foi a que sacou a idea de decir non poderíamos facer isto nosoutras. Co tempo perfeccionaron a técnica e crearon o seu propio estilo, logrando recuperar unha tradición vencellada de sempre á esfolla. A nai xa me enseñara de pequena a facelas, pero claro, eran moi básicas. Eran os brazos estirados porque non levaban un alambre para mover e nada, moi básico. E nosotros demoslle colorido, buscamos o color nelas, cos tintes e con todas esas cousas. Xa fomos nosotros probando, estudiando un pouco cada cousa e fomos buscando a nosa identidade. Tamén fan flores e complementos e están abertas a todo tipo de encargas, mais son as Lolas as que dan sona a esta marca de artesanía de Galicia. Unha das citas do día de hoxe está en Arteixo, onde celebran a Feira Histórica 1900. Nesta ocasión, con homenaxe especial a Castelao. Paula Cantelar.
Sí, efectivamente, a novidade desta feira histórica de 1900 de Arteixo é ensalzar a vida da aldea do século XX, pero a través da mirada da figura de Castelao, aproveitando que este ano se cumpren 75 dende o pasamento do escritor. Así que en todo este paseo fluvial deste Concello coruñés de Arteixo podemos ver moitos elementos desa vida da aldea, esa vida cotiá do século XX, como é a peneira, o ferrado e, ollo, tamén os cestos. Aquí Suso, que ven chegado dende Tui, leva toda a mañá facendo non somente cestos, tamén vemos a xouxeres, cunas e, en esencia, moitos outros elementos da vida cotiá e da vida da aldea do século XX. Ademais, en toda esta feira da historia tamén temos os clásicos, como por exemplo o longo mercado que percorre todo o paseo fluvial, no que se poden mercar xoias de artesanía de Galicia, tamén xoguetes de madeira e elementos feitos en coiro. E hai máis novedades este ano, tamén hai aldeadas, por exemplo, en as Olimpiadas relacionadas tamén con cousas da aldea, e que este ano amplíanse non só os espazos, senón tamén a programación, sempre cun ollo posto en que sexa para todos os públicos. Ben, isto, pois mira, é un aliciente para o pueblo, ven moita xente, ayer estaba isto a barrote, está bonito que fajan cousas así polo pueblo. Aproveitamos para sacar a roupa bella esta fin de semana e, bueno, disfrazarnos como se fose case un carnaval, non? Ben, e queremos falarlles agora do barallete, a xerga propia dos afiadores, dos paragüeiros e dos músicos ourensáns, que foi vital para os vendedores ambulantes da provincia de Ourense, que utilizaban este código para comunicarse entre eles sen ser comprendidos polos clientes. Coite e Geiramos da Quices pon unha maralla con maraus e dona e zoumas da vila de Ribadavia. Sí, a buña sen baxipa Erlamos, sí. Ramón e Pepe convídannos en Barallete a un relatorio sobre esta xerga, a lingua que falaron afiadores, paraugueiros e, con termos máis diferenciados, os músicos ourensáns. O pueblo da Mezquita do Concello da Merca, onde se funda unha banda de música a media do século XIX, que fundou un cego, e señor rapaces da Mezquita, 30 palabras de xerga dos cegos. Eles despois foron ampliando hasta unhas 300 e pico palabras que temos recollido. Ramón leva 60 anos intentando recuperar o xingreiro e, poucas palabras di, comparte co barallete dos afiadores. Nos Miseral Vitrugo, dos Jundios, os guardias civiles, Artón o Pan, que creo que é do griego, así. E algunha tamén que trouxeron últimamente de Alemania, os emigrantes, por exemplo, Ventana unha xusta, que chaban en alemán. Tocaban o chifro e berraban. Acompañados da súa roda e con lingua propia, os afiadores percorreron centos de camiños en numerosos países. Falar entre eles sen que ninguén os entendese e para poder tamén preservar os seus saberes, non? Que de alguna maneira lles pertencían e así quedaban efectivamente garantido ese coñecemento nas súas propias mans, non? Palabras inintelixibles que loitan por ser faladas. Os habitantes do último poboado de Fenosa en Galicia, o que hai xunto ao encoro de Belesar, en Chantada, non saben que vai pasar coas súas casas logo de que trascendera que un grupo hoteleiro mercara todo o complexo. Levan décadas vivindo nesas casas que no seu día construirá a compañía eléctrica pros traballadores do encoro e reivindican dereitos sobre elas. Con 8 anos, José Antonio chegou ao poboado de Belesar. Seu pai xa vivía aquí. Os dous traballaron para Fenosa no encoro. Xunto a él, outra dúcia de traballadores seguen vivindo no poboado e unha trintena veñen de vez en cando. Eu levo aquí unha vida. Xa estuve aquí con meus pais. Estuve aquí meu pai, traballou en Fenosa, viviu aquí. E despois eu tamén entrei en Fenosa e vivo aquí. Deixábanos vivir pagando 84 pesetas e... O poboado construíuse hai 57 anos. Houve unha época en que estaban ocupadas as 48 casas. Hoxe, os poucos que quedan viven rodeados de malezas, sen iluminación pública nin auga da traída, pero queren seguir aquí. Teño eu, como os que están, temos un contrato de aluguer que pagamos de por vida, senón... Entonces, somos os donos prácticamente desto. Hai uns días trascendeu que Naturgy lle vendeu o complexo a un grupo hoteleiro para rehabilitalo, pero ninguén lle lo comunicou. Non sei nada. Non sabe.
Non é que se vendeu nem deixou de venderse. A mí nadie me comunicou nada. E ten que vir por escrito. Porque eu estou pendente, claro, teñen isto a un envilo porque non che dicen efectivamente, mira, vamos vender isto. Bueno, pois entonces espera que eu, a ver se podo, pero non sabemos absolutamente nada. O enfado foi a máis cando a semana pasada chegaron aquí uns operarios coa orde de cambiar as pechaduras de algunhas casas. É unha situación, pois, digamos, un pouco grave, dunha maneira que eso, o que pasou outro día, podía ir a peor, a armarse un pequeno lío, e nós non queremos eso. Reivindican os seus dereitos sobre as vivendas despois de décadas vivindo nelas. E imos agora de ruta polas beiras do río Sar, en Santiago, unha opción magnífica para desconectar do mundo urbano en plena capital de Galicia. Facémolo da man dos nosos compañeiros das redes de G24. Acompáñame pola beira do río Sar a facer unha ruta que de verdade é impresionante. Por aquí, por debaixo desta primeira ponte, comezamos a nosa ruta. Este é un dos moitos camiños que seguen o río por Compostela. Pois que me dá tranquilidade, estou ben. Iso sí, vas ter que pasar por pontes, pontes e máis pontes. De todos os sitios de Santiago con rutas, cal é a tua favorita? Este me gusta máis. Pasando por esta senda podes ver muiños antigos, fontes e tamén podes pasar por esta ponte. Iso sí, por baixo e agachado, porque está ben baixa. E por fin, despois de máis ou menos unha horiña de camiñar, chegamos ata o final desta ruta, ata o Parque do Berce do Sar. Aquí podes visitar a lagoa, pasear ou, se ves con nenos, pasar o tempo no seu parque infantil. Ben, pois eu xa estou de volta polo barrio de Sar, aquí onde as piscinas, despois de rematar a ruta, un par de horas máis ou menos e de volta, e coa que podemos descubrir un dos pulmóns da cidade. É a ruta perfecta se o que queres é gozar un pouco da tranquilidade, dos paxaros e da natureza.